A Mancomunidade do Salnés continúa apostando polas enerxías renovables. O organismo comarcal, en colaboración coa Xunta de Galicia, inaugurou hoxe a súa primeira planta fotovoltaica. O que supón para a Mancomunidade é moi importante é que nun día de sol como hoxe, a auga do Salnés se está bombeando a custe cero. E ademais con enerxía limpia, enerxía renovable, e este é un primeiro paso pois, que dos moitos que vamos a levar a cabo e dos que xa estamos traballando dende a Mancomunidade do Salnés para avanzar en este sentido. A estación fotovoltaica produce enerxía suficiente para que a planta funcione durante o día sen ningún consumo, ademais de non producir emisións de CO2. A depuradora ten un custo anual de consumo enerxético de 40.000 euros. Esta planta permitirá á Mancomunidade aforrar un 35%. Esta planta, por exemplo, agora mismo está a consumo cero, está producindo o 100% que consumimos. En breve estamos tramitando tamén a poder verter o excedente de produción á rede, porque durante o día produce moito máis do que nos consumimos. Ese é un trámite que leva un poquinho máis de tempo, que o estamos realizando, e agora mesmo a planta ten un sistema que se vai adaptando á demanda de consumo. Dependendo o volumen de traballo que hai na planta, pois é o que está producindo, neste caso, a nivel fotovoltaico. A planta fotovoltaica tivo un custo de 120.000 euros financiados entre ambos organismos. A aportación da Xunta foi de máis de 84.000 euros a través do Fondo de Compensación Ambiental. Ten por obxecto destinar os ingresos do canon eólico dos concellos nos termos municipais, pois non somente que teñan parques de aproveitamento eólico, senón tamén para eses proxectos que presentan os concellos e tamén os concellos de xeito conxunto que teñan de algún xeito por obxecto pois a recuperación ambiental, a mellora da eficiencia enerxética ou a recuperación da biodiversidade. As enerxías renovables continuarán marcando as actuacións da Mancomunidade do Salnés. Dende o organismo comarcal se adiantaron que están traballando no deseño dunha nova planta fotovoltaica na estación de tratamento de auga potable. A colaboración coa Xunta continuaría a través dos fondos de compensación ambiental.